o mínimo a capacidade de actuar dos sindicatos. Entregou a dirección das empresas todos os dereitos para poder actuar ao seu gusto e poder precarizar aínda máis o xa precarizado mundo do traballo. Pero vamos a ver os resultados desta maravillosa reforma laboral no noso país. En Galiza, o traballo sumerxido supón que Galiza é a terceira comunidade en fraude laboral e é onde ten máis peso sobre o produto interior bruto galego, 4.700 millóns o ano, un 8,9% do produto interior bruto galego. A economía sumerxida total, o fraude laboral máis o fraude fiscal, en Galiza move 13.900 millóns de euros o ano, un 26,3% do produto interior bruto, moi superior á media do Estado, bastante fraudulenta tamén, con un 23,3%, pero se ve que los Podemos e todo o que temos por Galicia en todos estos concellos, toda esa fraude, pois axuda que Galicia defraudemos moito máis. Erradicar a fraude suporía para Galicia aumentar en 670 millóns de euros o ano a cotización á Seguridade Social, algo que parece que o Partido Popular non te interesa en absoluto, o que prefire que todos nos fagamos un seguro privado, e o que non, que morra, que total os pobres para o Partido Popular valen a décima parte que un rico, e un pobre morto parece que lles dá un pouco máis igual. Máis do 70% da economía sumerxida está en grandes empresas e en grandes fortunas. Non é certo que este na pequena empresa ou na mediana empresa, están nas grandes fortunas e nas grandes empresas, por eso o Partido Popular as protexe. E o maior nicho de emprego sumerxido está na hostelería e no sector turístico, e que outro día na Comisión de Industria o Partido Popular se ofendeu. Pois decir esto, isto é un dato que non o diga, é un dato sobre os estudios que se fan de traballo sumerxido en Galiza e viña en función do plan de turismo que ten o Partido Popular para Galicia. O coste salarial do traballador galego é o terceiro máis baixo do Estado, o coste salarial. Se falamos de salario real que se leva o traballador, estamos con que os salarios galegos van a desear unha media de 200 euros o mes, pasando dos 1.000 euros que se estaban conseguidos, os 800 euros que actualmente se cobra por unha xornada completa, tendo en conta que a maior parte dos contratos que se asinan son a tempo parcial e por días, ni siquiera se lle pode chamar temporal, sino que é por días e incluso días separados nunha semana, evidentemente a situación é tremenda. Pero tamén en referencia a como o miran os empresarios galegos. O indicador de confianza empresarial armonizado en Galicia baixou un 3,8, mentras que no Estado subiu un 0,8. O 70% dos empresarios galegos creen que la recuperación non chegará hasta 2015. O 28% di que hasta 2015 non vai facer contratos. O 52% di que hasta 2016. E un 78% recoñece que tivo que despedir aos seus traballadores durante o ano 2013. Un 78% das empresas galegas reconocen que a reforma laboral lle serviu para poder despedir moi barato e maioritariamente moitas veces gratis, que para iso estaba Fogasa. Vamos a apoiar evidentemente esta iniciativa porque loita e reclama un volta atrás, anular unha reforma laboral que nos leva a tempos que xa non coñecíamos, a tempos do final do franquismo, donde os traballadores non tiñan dereitos, donde a policía actuaba coa maior agresividade do mundo, donde os traballadores eran tratados como delincuentes. Volvemos, remato xa, volvemos a esa realidade. Para o Partido Popular os traballadores non son máis que delincuentes. Por o tanto, se non é así, pedimos que o demostre co seu voto, non solamente con moitas grazas.